nalgún caso mesmo pesados, non é comparable cos polvos e orgullo que dá poder compartir espazo de debates en común cos activos que compoñen esta ferramenta. Nós, camaradas todas, non nos arriscamos a dar pasos pulidos e limpos camiño de emancipación, porque, afortunadamente, todo divino é nos alleo, e, polo tanto, na construción da República, no artellamento do comunismo, damos pasos sórdidos, distorsionados e sucios, como é todo o proceso e todo o momento revolucionario. No noso lema congresual, do xeito máis provocador, contrapoñemos a liturxia nada menos que unha república. Quere dicir isto que nos abstraemos de toda identidade ou que renunciamos a todo mito e a todo rito? Non, rotundamente non. A mesma clausura deste congreso constitúe liturxia. O que quere dicir esta provocadora afirmación é que o fío vermello da historia que seguimos ten que servir para turrar de nós cara a emancipación, e non para atarnos na comodidade das parcelas de repartos do poder simbólico do réxime. Chegamos ata aquí para impugnalo todo radicalmente, absolutamente todo, para impugnar o réxime de representación ao que nos someten as institucións de clase deste Estado, para impugnar as vacas sagradas que nos levan décadas ensinando o camiño do illacionismo e do fracaso, impugnar a distancia entre a organización e a clase, impugnar e desbordar todos os pilares que sosteñen o vello mundo para fundar en común a sociedade das iguais. Dedos que debían ser amigos sinalaron os cómplices coa reacción. Láianse das parcelas perdidas, porque nunca lles importou esnaquizar este sistema criminal, porque, como di o camarada Ferrín, no retorno a Taguenata, forman parte da grea dos poderosos. Neste camiño, longo e duro, vemos os nosos camaradas verter suor e mesmo bágoas, sufrir ataques en vistes cobardes por parte dos nosos inimigos, e isto doe. Doe ata o punto de sentir derrota, pesimismo e abatimento. Pero temos a forza do sangue derramado polos nosos predecesores en séculos de loita pola emancipación. Sangue que non podemos traicionar e que, sen dúbida, gracias ás trincheiras e folgos, sonrisos e afectos que cavamos xunto aos nosos compañeiras, nunca traicionaremos. Quero rematar dando as gracias aos que foron, como Lister, Castelao, Luis Soto, Reboiras, aos que son, aos que sostiveron a luz do comunismo independentista desde os anos 70 ata os nosos días, aos que serán, os que traerán a este mundo a igualdade, a liberdade e a fraternidade. A todos vos, camaradas, por sobrepoñervos ao sufrimento, adversidades, a miseria e os miserables, para axudármonos mutuamente a seguir berrando. Viva Galicia, Ceibes socialista! Viva!